día de verán de moito agapo, estaba o malo Pilico e maila Aguiliña peteirando tranquilamente á sombra dun carballo. Nestas viron vir cara a eles un raposo. O galo, enseguidiña, deu a voz de alarma e a galiña vou a poñerse a salvo nas polas do carballo. O raposo, en vista do retorto que lle saíu o conto, decidiu falarlles moi educado. Bos días, miña señora galiña. Bos días, meu señor galo. O raposo García, que son eu, trae moi boas novas para todos os animais. Mais, coma se non fose con eles, nin a galiña nin o galo contestaron. E García veña, leria. Non teñen por que ter ningún medo de min. Hai unha nova lei para todos os animais. O galo, vendo que o raposo tiña palique para tempo, púxose a cantar. Ai, la, la, la. Pero o raposo, teimudo, porfiaba. Non, señor galo, non teña medo. Dende hoxe en diante todos os animais seremos amigos. Perdan cuidado. Que é o que me di, señor raposo? Que teñamos coidado, xa lle temos. Non, amigo, non. Que perda coidado. Ou non sabe que agora hai unha lei que di que nin os gatos poden comer os ratos, nin os raposas os galos, nin os cans os raposos? Baixen, ó, que traio aquí o documento para que o vexan. O galo, maila galiña, que sabe moi ben como os gastan os raposos con tal de comer un bocado, en vez de retrucarlle, facíaos os parvos e xa sabedes, cantaban. Ai, la, le, lo, ai, la, la, lo. E o raposo non se rendía. Baixen, ó, baixen, que hai unha orde que prohibe que de ahora en diante nos levemos mal uns animais cos outros. Ai, la, le, lo, ai, la, la, lo. Veñan ler o documento, xa verán como lles conto a verdade. Entón foi cando o galo Quirico, mirando lonxe, viu que viña cara alí un can esfameado e díxolle así ao raposo. Pois debe ser certo o que dis, raposo, que vén cara aquí un can coa boca aberta e a lingua fóra. Vouno chamar e xa enséñalle o documento a todos xuntos. Como o raposo, desde o chan, non podía ver se era verdade se viña ou non o can, preguntaba. E veña moi lonxe. Xa logo chegan, veñen na volta do camiño, nun plis-plas pónense aquí. O raposo García, vendo que a mentira que inventara non lle servira de moito, botou a correr canto puido e disimulaba o medo que tiña. Non agardo, voume, que as leis do rei tanto van como veñen. O galo e a galiña rían ás gargalladas e berrábanlle. Agarda, García, amosemos ahora dos cans que xa están aquí. Pero o raposo, pespa de que vos quero, soltaba sebes e paredes co rabo entre as pernas e ao mesmo tempo respondía. Agora non, que non teño tempo. O galo Quirico e a galiña mofábanse del, dicíndolle: Agarda, oh, que xa están a chegar. Pero o raposo xa estaba lonxe, moi lonxe, e, lixeiro como unha centella, mentres sen perder un chisco de fachenda, contestáballe.